Hoxe o equipo de festeiros nos desprazamos á vila de Ferreira de Pantón, en Lugo, para celebrar a 29ª Mostra de Viños da Ribeira Sacra. A ela podes chegar andando, en coche ou mesmo en bicicleta, coñecendo todas as súas paraxes. A pesar de ser unha localidade moi pequena, non por iso está falta de historia. Polas súas rúas viviron personaxes históricos que fixeron que Ferreira de Pantón sexa coñecida na zona como un lugar perfecto para o descanso. Cheo de encanto por cada recuncho e con habitantes dispostos a mostrarte coa súa humildade e simpatía as rúas do pobo. O Mosteiro das Neis Bernardas, sempre reservado a mulleres, conta coa peculiaridade de ser o único de toda Galicia que conservou a súa función desde a súa creación ata o presente. Benvidos a festeiros, benvidos a Pantón. Mozos e maiores reúnense ao redor da praza principal dispostos a pasalo en grande na festa do viño. O alcalde José Luis Álvarez fálanos do funcionamento da festa e da súa localidade. A festa de Pantón é o 29 anos, a festa do viño non se trata solamente de 2 días, senón que se ven presentando durante todo o ano. Nos temos xornadas, falamos sempre do viño e entonces a festa do viño son 2 días, pero non iso non quer dicir nada. O que interesa é que a xente que ven estes 2 días conozca os viños de Pantón e logo cando vai a tomar algo en restaurante, pois pode pedir os viños de Pantón se lle gustaron, que creo que sí. Pantón é que somos o único concello que temos 3 ribeiras. Entonces, como é normal, cada ribeira ten o seu gusto. Non é igual un viño da Ribeira do Sil, un viño da Ribeira do Miño ou un viño de gran desconocido que é o Cave. Pero non por eso é menos importante que xa que as bodegas que están no Cave, as viñas do Cave, sempre que van a algún concurso, pois sempre levan premio. Somos o concello, depois de Santiago, con máis románico de Galicia, temos as iglesias do románico, temos o Mosteiro das Bernardas, donde foi interrompidamente o único mosteiro de España que tuvo vida sempre, nin con guerras e sin guerras tuvo sempre vida. Entonces, pues, aparte disso, temos rutas de senderismo, temos un campo de golf con 18 ollos, temos un balneario, temos unha hostelería que é invidiable, temos uns restaurantes onde poden comer eses bos cocidos que se fan na Ribeira Sacra, que acompañados, digamos, é un maridaxe perfecto, cocido con viño da Ribeira Sacra. Os cañóns do Sil se conocen principalmente Sober, pero Ferreira tamén temos os cañóns do Sil que están no Sil e logo tamén temos os cañóns do Miño, é dicir que Pantón ten tanto Sil como Miño, os cañóns e no Cave tamén hai cañóns. Entrevistamos a pregoeira Alexandra Seares Sobrino, xerente do Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra. Pois a verdade, o viño, para comezar, unha paisaxe. Dicir, o viño é moito máis que un escaldos, un número de botellas ou unha produción de kilos de uva. Aquí o viño é moito máis que iso, porque son os viticultores, os que non chamamos moitas veces heróis, os que van tecendo a nosa paisaxe, non? Que van creando ese espectacular ribeiras de bancais que fan única a paisaxe. Eu comezaría por aí. Para min o máis importante do viño da Ribeira Sacra é precisamente como se mantén a paisaxe gracias a eses viticultores. É unha listaxe enorme de recursos que ten Pantón. Xa para comezar ten 3 ribeiras, non? A do Sil, a do Miño e a do Cave. Por lo tanto, o paisaxe vitivinícola aí está asegurado. A nivel de románico é toda unha referencia, o Mosteiro das Bernardas, Pombeiro, Atán, dicir, poderíamos, sen dúbida, vamos, unha listaxe enorme, toda unha referencia dentro do románico rural. E por outra banda, despois os recursos naturais, máis alá das ribeiras, temos excepcionais rutas de sendeirismo que van percorrendo xa non só zonas de ribeiras, sino zonas de bosque autóctono, vale? Povos con moitísimo encanto que tamén gracias ao turismo se están recuperando. Poderíamos seguir falando de moitísimos recursos os que ten.